amiguiños do Concello de Cuntis. Veño camiñando dende a Serra do Courel, como é o burriño, o río Lor, como é o cestiño de Salgueiro, porque todos sabedes quen son eu. O señor Apalpador, que xunto co pandigueiro de Ourense, máis o apalpobarriga dos Ancares, traíamos castañas asadas a nenas e nenos que tiñan fame. Neste país houve moita fame e moito frío, nunca o esquezades. Eu estou baixando das montañas, pois, para chegarme onde vos e pedirvos un favor. Fixadevos, escoitádeme, porque escoitaréis tamén a chuvia fermosa que está caendo en Cuntis. Sabedes o que? Pídovos que este ano agasalledes verbas. Agasalledes verbas vivas da lingua galega. E como eso, como ese agasallo, preguntaredes vos, nenas e nenos. Moi sinxelo. Temos que agasallar. Teixo, bidueira, buxo, ciñeira. Temos que agasallar choiva. Temos que agasallar cachoeira, fervenza. Bretema, néboa, neboeiro. Temos que agasallar todo eso. Defendendo. Defendendo as fontes, defendendo as pontes. Defendendo os bidueiros, as aciñeiras, esas fábricas de oxíxeno. E tamén vou vos dar un consello. Consello de sabio maior. Por favor, poñede todo o mundo a súa man na súa barriga, cada un na súa. E decide comigo. A palpa barriga son. A palpa barriga camiña a man. E traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita, maza, pera, cereixa, pésego, ameixa, abalá, moito caldiño, leite, moito mel, que mel non caduca, moito leitiño das gandeiras, se pode ser ecolóxico, moito mellor, manteiga, queixo, amiguinhas e amiguinhos, que alimenta máis que un conto, pois vou vos contar un contiño neste bosque de Cuntis, que tristemente estou ollando para ele, foi queimado. Ardeu como moitos bosques na Galicia. E aquí resisten os carballos, algún carballo resiste. E é fermoso. E vou vos contar a historia das árbores. En principio eran as árbores, eran grandes, pequenas, diminutas, fortes, febles. Despois chegaron os humanos. Os humanos tamén eran grandes, pequenos, había de todos os xeitos. Incluso había humanos, bueno, de todos os xeitos. Humanos... granxeiros, humanos, condutores de autobús, de todo xeito. No principio convivimos, nós éramos hombre, vos erades poesía, como esta persoa que viviu aquí tan encantadora fai moitos anos, que se chamaba Rosalía. Pero que aconteceu? Que os humanos esqueceron, ben sexa dito, non todos os humanos, algún humano esqueceu. E talónos e queimónos como este fermoso bosque, ensuciónos como algo, que aconteceu? Que unha nena de Cuntis, ficou adormidiña debaixo dunha árbore pequeneira. E a árbore entrou no seu corazón. E cando despertou, aquela nena decidiu plantarse. Xa non era unha nena, era unha árbore. Todo o mundo en Cuntis, sabes o que facía? Paseaba polo bosque, vía aquela nena plantada. E un día se lles ocurriu, plantarse todos. E decidiron plantarse, plantáronse todo o mundo, eran bosques. E ese tempo naceu esperanza, porque aquela xente estaba plantada en contra dos incendios, do lume, da contaminación, en contra da violencia, da guerra, en contra da violencia de xénero, incluso en contra do cambio climático, eran todos, porque todos, Greta Thunberg, a neniña esa. Entón, ese tempo foi esperanza. E que mellor regar a esperanza que con esta chuvia, e con esta chuvia musical. Teño un peitoque de agasallo para desexarvos feliz ano. Vou tocar o meu corazón. Escoitade, Peitoque. Madeira de tex. Teixo. Que o fillo do palpador chamase Teixo. Taxus bacana. Neniñas e neniños de Cuntis. Feliz ano novo e bon Nadal. Cuidado a natureza que eu marcho. Comeu o burriño o río Lor, que é o río do Courel, comeu cestiño de madeira de Salgueiro, a ver que podo atopar aí para mercar no comercio local de Cuntis, nas artesanías, nas todo o que hace por aquí. Vou, marcho, e teño que manter a mano, caramba, caramba.